Boas tardes. Agradecemos en primeiro lugar a todas as persoas que nos estades acompañando esta tarde nesta segunda sesión do ciclo do mito do crecemento ao decrecemento, e queremos agradecer de parte das 4 organizacións, tanto por parte da Universidade como do Ateneo Atlántico e da Rede para o Decrecemento, pola Universidade ECOAS e o departamento que dirixe Mario Pansera, e esperamos que vos sexa un diálogo moi fructífero, porque tedes neste intre con nós a persoas que están moi cualificadas para responder a inquedanzas que temos e que deberíamos ter posiblemente ainda máis cos temas da enerxía eólica e todo isto. Quería facervos unha pregunta. Vamos a gravar o que o coloquio vai a ser unha sesión de moita interacción. Entón, queríamos saber que, aínda que solamente se van a gravar as caras das persoas que están na mesa, si hai alguén que teña algún problema en que se fala, se lle grava a intervención, porque nos gustaría ter esa grabación. E se non hai ningún obxección por parte de ninguén, pois gravamos de principio a fin. Vale, pois dito isto, deixo en man de Mario Pansera a presentación da mesa e a dirección do coloquio. Boa tarde. Bueno, boa tarde a todos e todas, benvidos. Son galegos, podo falar galego, pero o mínimo que podo facer para agradecer a hospitalidade na miña segunda nacionalidade. Entón, un pouco de piedad por mi sotaque e mi gramática. Entón, a idea era facer algo participativo, ou a verdade que o setting da sala non permite moito facer algo participativo. Tentamos a facer algo no final da charla. Por que estamos aquí? Quenes somos e por que estamos alrededor desta mesa? Eu non son, desafortunadamente, director de departamento. Eu dirixo un grupo pequeniño na Universidade de Vigo que chamase Post-Growth Innovation Lab, que sería como laboratorio para pensar o post-crecemento. Somos un grupo bastante internacional, financiado en su gran maioría de fondos da Unión Europea. Que facemos? Facemos cosas moi diferentes, desde estudio de xénero asociado con estudios medioambientais a que se chama ecología política, o estudio de relación entre sociedade e medio ambiente e a relación de poder entre home e muller e medio ambiente, empresas, poder, Estado. Temos economistas tamén, temos xeógrafos, temos tamén historiadoras, unha historiadora no grupo. Un grupo bastante variado. Aquí a miña esquerda temos a Rosa María Regueiro Ferreira, que é profesora pola Universidade de Santiago de Compostela, é doctora en Economía, traballa en temas de economía ecolóxica e recursos naturais. A miña dereita temos o meu amigo activista e académico. Eu sempre poño antes activista, porque a mí gusta moito a faceta de Xavier de activista, e logo académico. Eu sempre digo que a academia é un hobby para mí. A vida real é outras cousas, non? Doctor en Economía Ecolóxica, traballa no Departamento de Economía Aplicada da Vigo, e sobre todo ese é un rol importante que eu creo que é necesario, va a ser un do centro da conversación de hoxe, director do Observatorio sobre Agroecoloxía e Eólicos en Galicia, da Casa de Economía Internacional e Enerxías Renovables. Entón, por que estamos aquí? Uno dos temas fundamentales cando falamos de transición enerxética, transición ecolóxica, é o tema da enerxía, non? Podemos estar aquí falando días sobre cal é a enerxía do futuro,
as distintas vertientes no movimento ecologista e no movimento ecomodernista. Então eu empezaria com essas duas vertentes majoritarias, não? A gente que diz, não passa nada, o problema do meio ambiente, a crise ecológica como o climático é uma crise fundamentalmente técnica, que tem soluções técnicas, mais tecnologia, vale? Então, inovação, ciência, não sei se inovação em português, um cismo, não? Inovação, mais ciência, mais tecnologia. Outras pessoas, eu penso que a gente que está aqui nesta mesa pertence a esta segunda categoria, pensam que o tema dos aspectos tecnológicos, aspectos técnicos, é simplesmente uma mínima parte do problema a que nos enfrentamos. O problema é fundamentalmente político. Político no sentido da palavra em inglês politics, que tem que ver com a relação de poder que estão dentro da sociedade. Não? Então, quando falamos de energia, de fósseis, quando falamos de energia renováveis, quando falamos de painéis solares, não só estamos falando de a técnica, a ciência que está detrás da construção material desses artefatos. Estamos falando de quem fabrica, onde se fabrica, de onde saem os recursos para fabricar um painel eólico ou um painel fotovoltaico ou um sistema eólico. De onde vem o petróleo? Quais são os impactos sobre as pessoas no âmbito produtivo e as pessoas que trabalham no âmbito reprodutivo? É igualmente importante, não? As duas facetas da economia, o âmbito produtivo, que é as coisas, o trabalho produtivo, a gente que produz isso, e logo quem produz a sociedade, o trabalho de cuidado, não? Que normalmente suelen cargar-se a minorias racializadas ou as mulheres, sobretudo, invisibilizadas. Então, todas essas coisas quedam fora do discurso dominante, ecomodernista, que busca soluções tecnológicas a problemas que são fundamentalmente sociais. Então, eu gostaria mais que falar do tema se vamos a ter suficiente energia no futuro com energias renováveis. Me gostaria falar dessa faceta, a faceta política, a faceta social da transição energética. Então, a pergunta não é só vamos a ter um mundo que pode funcionar para que pode brindar bem-estar social, igualdade, prosperidade, não crescimento econômico, porque não são as mesmas coisas. Prosperidade com recursos naturais que estão menguando, que são escassos, com energias e técnicas que não podem brindar a mesma eficiência e abundância de energia como a que brinda normalmente os combustíveis fósseis, e ao mesmo tempo que essa transição seja justa. Justa, que quer dizer que para que eu tenha esta botella aqui na mesa, ninguém ha sofrido injustiça. Que nenhum animal, nenhuma mulher, nenhum niño africano ha sido explotado, etc, etc, etc. Então, entender um pouco que a tecnologia, aunque parezcan verdes, en realidad tienen cadenas de valores, cadenas de suministro, que tienen que ver con explotación de minorías, que tienen que ver con apropiación que está detrás, que de fondo, que es la base fundamental del sistema de acumulación capitalista, y el motor, en realidad. Entonces, yo empezaría, si no hay preguntas, si no hay objeciones, ¿estáis de acuerdo con el análisis? Bueno, más o menos. Algunas personas sí, otras no. Empezaría con Rosa. Entonces, Rosa, yo sé, me viene un poco, fiché a mis tareas, publicó un libro que se llama A Propiedade do Vento Galego, que me parece súper interesante o título, ya empezando o título. O feito que o vento, sendo algo inmaterial, así, intangible, puede tener una propiedad, ¿no? Quiere decir esto luego, y ella nos explicará. Luego, él acaba de publicar, junto con un segundo estudiante de doctoramento, que o mellor sería también mencionarlo, siempre se mencionan los profesores, pero nunca los estudiantes, que luego van a un trabajo sucio. Profesor. Pablo Alonso. Pablo Alonso. Bueno, está bien, ¿no? Acaba de publicar un artículo en una revista prestigiosa, Ecological Economics,
Vou a traducir o galego, intento traducir o galego. Extractivismo, intercambio desigual, ecológico e impacto medioambiental en América Latina. Un estudio de flujos de material entre 1990 y 2017. Entonces, aquí hay varias cosas que tocan los temas que traté en la introducción, ¿no? Por un lado, extractivismo, por un lado, a propiedad, el efecto que a natureza, para protegerla hay que privatizarla. Hay varios temas. Entonces, a mí yo empezaría a charla haciendo la segunda pregunta. ¿Cuál es la relación entre extractivismo y colonialismo económico? Porque al fin y al cabo se trata de seguir un modelo colonial que empezó para ahí 4 siglos. ¿Cuál es la relación entre extractivismo y colonialismo en general? Que como han tratado en el artículo ese, y si te piensas que en Galicia, hoxe, o que Galicia puede ser una colonia cuando se fala do eólico, una colonia de Europa, no solo de Madrid, si podemos utilizar un lenguaje nacional, colonia de Europa, ¿no? Falando un poco más algo, ¿no? De como los países del norte, que con el tema de la guerra en Ucrania, ya se ven como o frente este que está fechado, van a voltarse a España como otra frontera para xerar rentas extraendo recursos que ellos no tienen, ¿no? ¿Qué piensas? Boa tarde, moitísimas gracias polo convite para estar hoxe aquí, é un placer. Gracias en particular a Remedios, a Rede e a todas as persoas que están detrás da organización, e tamén a Mario pola presentación. Bueno, vou a tratar de responder esta pregunta, que non é fácil, pero falando de extractivismo e de colonialismo, Pablo Maeseu e o grupo de bioeconomía, economía ecolóxica e recursos naturais da USC, o que teño sorte de pertencer, falamos máis ben de neocolonialismo. Neo porque, bueno, porque estamos nunha época histórica diferente, ainda que no fondo o modus operandi sexa semellante. Extractivismo porque é unha acción que consiste en extraer recursos. Neste caso, vamos a centrar no vento. Seguramente, durante toda a sesión de hoxe, abordemos outro tipo de enerxías, pero en particular, vámonos a centrar no eólico. No vento, que decías antes, o vento é un ben libre. É un ben libre que todos usamos de alguna maneira. O que non é libre é a explotación industrial e económica que se fai dese vento. Aí é xa onde hai ese vínculo, ou ese primeiro vínculo, co neocolonialismo, se me permites. Por qué? A ver, é moi evidente. Non se vai a instalar ningún parque eólico, sea terrestre, sea marino, ou sea no límite, ni a shore, se non hai unha medición óptima de vento que garantice esa explotación industrial. Se non hai iso, non se vai a facer nada. É dicir, ninguna empresa move recursos para conseguir nada ou para perder. Vai haber un beneficio. Vale? Entonces, unha vez que iso se consigue, bueno, pues mediante un procedimento que no caso de Galicia mudou desde o ano 95 hasta a data, pola razón de que detrás hai unha norma que o sustenta, que foi cambiando no 95 unha, no 2001 outra, no 2006 2008, 2009 outra, bueno, foi mudando. Entonces, esa relación está, digamos, asentada nesa norma, pero detrás hai un elemento que é clave, e que é común a todo o sistema enerxético, e que no caso do eólico tamén se ve, e que fai referencia ao que ti comentabas, Mario, e é que todas as actividades enerxéticas son intensivas no uso de capital, non son intensivas no uso de persoas, de traballadores, non xeran moitos postos de traballo, non, pero son moi intensivas no uso do capital. E que pasa co capital? Con iso que ti facías referencia de se somos unha colonia de Madrid ou de Europa, pois sorprenderíaste, ou podense sorprender ca miña resposta,
realmente si temos que ser colonia, somos colonia dos fondos de inversión buitre ou fondos de inversión especulativos que ahora mesmo están detrás da propiedade de máis do 83% da potencia eólica instalada en Galicia. Entón, estamos falando de fondos de inversión que veñen de China, fondos de inversión que veñen de Luxemburgo, fondos de inversión que veñen de Estados Unidos. Entonces, claro, é unha relación, digamos, propia do sistema capitalista, que invirte os cartos espera un retorno, é dicir, non é nada extraño. O que pasa é que canto máis lonxe este o ente inversor, menos apego, menos preocupación ou ocupación ten polos posibles beneficios e impactos que o desenvolvemento desa actividade ten no territorio. Entonces, claro, ese é un sistema puro e duro de concentración de capital. E, pois, outra cuestión moi importante, desde o noso punto de vista moi interesante, é que parece que falamos como que as empresas que traballan nas enerxías fósiles van por un lado e as renovables van por outro. Non, son grupos empresariales que se empezamos a mirar dentro das súas entrañas, vemos, e moi posible pasa que un mismo grupo empresarial teña actividade na rama fósil, actividade na rama renovable e ademais teña actividade dunha constructora e un banco de man que son os que tradicionalmente estuveron detrás. É dicir, o círculo pechas. Isto a que leva? Bueno, pues leva a cuestións que tamén foron estudiadas por que nos acompaña aquí na mesa, polo profesor Xavier Simón e polo seu grupo. É dicir, isto leva a actuacións que podemos denominar extremadamente productivistas por parte da administración e leva a que parte de estas instalacións que poden ser máis productivas, pues, por exemplo, como eles identificaban un traballo, están por encima da invadindo ou ocupando, se pode dicir, por exemplo, a Serra do Xistral, que é unha zona verde de natura, unha zona protegida. E claro, aquí choca, pois, con intereses que dicimos, pero a verde de natura non teria que estar protegida, non teria que estar un pouco máis desto. Entonces, si é un proceso extractivista, si é un novo proceso colonialista, parece que en certa medida se cumple unha das premisas que nos anos 70 un catedrático de Economía Aplicada de Santiago de Compostela, nunha obra que foi moi famosa, decía que históricamente os recursos de Galicia estaban abocados a ser utilizados como se Galicia fora unha colonia, algo que o profesor Beiras, o mellor o profesor Xavier Simón lle deu clase, a mí non, na súa obra O Clase Económico de Galicia xa ponía, non, de que os nosos recursos parece que se explotan e van para fora. Bueno, pois claro, que a enerxía, en certa maneira, en este caso que eólica, pasa algo similar. Claro, se isto levamos máis ao extremo, a necesidade que falabas tamén do impacto da guerra de Ucraína e de outras guerras que hai no mundo, das tensións geopolíticas asociadas, claro que é necesario cambiar o modelo desde o noso punto de vista, pero é que o problema non pode ser parte da solución. E acadar unha solución que sea rápida, que sea efectiva, como ti ben dixeches, para nós non parte de unha única actuación. É dicir, para nós o problema non se vai arreglar solamente con instalar máis renovables. Sí que vai axudar, pero temos que ter en conta que as actividades renovables tamén teñen o seu impacto. Menor, desde o punto de vista ambiental, do que poden ter as fósiles, pero teñen o seu impacto. Tamén se necesitan recursos. Claro, aí temos que ter en conta como articulamos actuacións, por exemplo, no campo de economía circular. É dicir, vamos a reutilizar partes de xeradores que xa están funcionando ou vamos a tirar de novos recursos? Se o facemos así, por exemplo, isto a mellor a moita xente lle sorprende, o último informe sacado pola Axencia Internacional de Enerxía e por British Petroleum, que non son ninguna das dúas institucións sospeitosas de ir moito a favor das renovables, pero así o publicaron, elementos minerales como cobalto, como níquel, sí que xa están en cantidades perigosamente escasas. E, curiosamente, o cobalto e o níquel
son moi necesarias para desenvolver instalacións industriais e particularmente eólica e fotovoltaica. E se seguimos tirando do fío, xa traendo máis hacia a actualidade da día de hoxe, as maiores reservas onde están, curiosamente, en Rusia e en China. Entonces, claro, ese impacto sobre o social, ese impacto sobre o policy na versión máis puramente británica está aí. Xa indo a un término moito máis social, isto que nos leva? Bueno, algo que os que estamos aquí estamos vivindo. Que pasou no ano 22 e que xa estaba pasando no 2021, que pasa que a pandemia COVID quedou máis amortiguada, non se veu. Os precios da electricidade xa estaban subindo disparatadamente. E no 22, mentre que non se puxo en marcha a famosa excepción ibérica, que é o que nos afecta aquí na península, sabemos a onde chegar. Claro, isto é o que deriva inexcusablemente pobreza enerxética doméstica, pero tamén empresarial. Pobreza enerxética que ademais é moito máis profunda en fogares monoparentais sustentados por mulleres e que teñen fillos a cargos. Aí tes tamén a cuestión de xénero a que antes facías alusión. Entonces, son moitos elementos que se poden entrelazar en moitos elementos, todos de moita importancia, cada un máis que o anterior, a ter en conta para tratar de arranxar un problema. Evidentemente que non temos, non podemos, ou creemos, bueno, non podemos poñer hoxe para mañá un sistema alternativo ao capitalismo que vai a funcionar. Eso é unha utopía. Teremos que ir por partes, e teremos que ir por fase, e teremos que poñer encima da mesa moitas pezas que teñen que funcionar ao mesmo tempo. Non é unha sola. Pero, bueno, desde que se falou do peak oil no 2010, que creo que se fixeron referencias aquí a semana pasada, ora hai moitas voces autorizadas que falan, sí, empezamos co peak oil, ora estamos co peak oil, co peak para todo, non? O pico tamén para os recursos, ou tamén, claro, ora vemos, por exemplo, co tema dos alimentos, é dicir, hai tamén detrás un elemento moi perigoso que xo citei anteriormente, que ten que ver co dominio do capital, non? Que é a desregulación financeira. A desregulación financeira non está solamente no desenvolvemento enerxético, pois tamén no acceso e no aprovisionamento dos minerais. Que pasou cos buques que quedaron varados en alta mar, cheos de cereal, que estaban contratados en base a contratos a futuros e que estaban esperando cal era o mellor postor para ver a que porto iban a desembarcar, cando a priori xa tiñan un porto asignado porque xa foran comprados hai 3 anos. A desregulación financiera manda, don capital manda. E iso, remato porque senón parece que estou aquí monopolizando e non é plan de eso, e tampouco sei se estou respondendo exactamente todo o que ti me querías preguntar. Eso nos leva a pensar que, curiosamente, no ano 2008, 2010, 2013 tuvemos unha crise sistémica sin comparación. Hai economistas que din que foi a crise da crise de todas que tuvemos. E aí tivemos moitas leccións. E esta semana volveron a caer 2 bancos. É verdad que esos 2 bancos fundamentalmente traballaban en temas de Bitcoin e outras monedas similares, pero o temor volveu a sacudir o sistema financeiro. Bueno, entón, que esperamos? Se non se regula, se non se poñen determinadas cotas, cando un elemento pasa a formar parte ou a dominar o todo, eso é desnaturalización. E a desnaturalización pode provocar distorsións como estas. Bueno, super interesante, creo que quedó clarísimo o feito que cando falamos de enerxía non estamos simplemente falando de tecnoloxía, ¿no? De ciencia, de producción, estamos falando de un trabajo complexo. Bueno, para preparar esta charla, para preparar el evento, hoy fomos buscar o día, ¿no? O día e atopei unha sorpresa, no día de hoxe, do 1883 morreu Karl Marx. E ademais hoxe unha persoa, un amigo e compañero maior, Joan Martínez Saler, que é profesor de Economía Ecolóxica da Universidade Autónoma de Barcelona, e acaban de entregar un premio moi prestixioso de Economía Ecolóxica. Entón, me parecía perfecto para enganchar a segunda persoa aquí na mesa, porque xa
João Martínez Ayer foi un dos pais en España da economía ecolóxica. Escribiu un libro moi importante que se llama Environmentalism of the Poor, la lucha a loite medioambiental dos pobres, ¿no? Porque cando ele escribe este libro nos años 80, tiñamos esta idea de que os maiores causantes da destrucción do medio ambiente son os pobres, que só cando ti chegas a un nivel de conciencia medioambiental, de riqueza, si podes empezar a cuidar do medio ambiente. O seu traballo, o traballo de compañeros e compañeras no mundo de economía ecolóxica, no campo de ecología política, demostrou fai anos e de forma contundente que ao revés, son os ricos que ten máis responsabilidade no cambio climático, no impacto. Entón, para seguir a charla, eu que me gustaría preguntarlle a Xavier, que ademais é experto non só de enerxías renovables nos aspectos técnicos, pero tamén do campo, que pasa no campo, sobre todo en Galicia. Onde están as injusticias a hora de facer esta transición que nos vende, ¿no?, hacia unha economía basada en enerxías renovables? Injusticias globales que se forman a lo largo das cadenas globales, porque as minas de cobalto en Congo están en su gran mayoría explotadas por adolescentes, niños y niñas. Entonces, ¿dónde están as injusticias globales e as locales? Cal é o impacto do eólico en Galicia en términos de impacto no mundo rural? Pregunta complicada. Boa tarde a todos e a todas. Pois, grazas ao Ateneo e a todas as organizacións que pondes en marcha actividades como esta tan necesarias na cidade de Vigo, seguro, pero tamén na Universidade de Vigo, porque estes temas, desgraciadamente, non se tratan, non? Aquí hai poucos estudantes, non vexo moitos estudantes, vexo máis xubilados e xubiladas que estudantes, non? Tiñamos que levar este debate ás aulas. Temos que levar este debate ás aulas. Eu quero decir, bueno, grazas por invitarme. Non sei se antes Mario, que coñezo desde hai uns cuantos anos, decía que era un activista e un académico. Bueno, tamén quero decir que nestes momentos vou me convertir nun ácrata. A acracia é aquela doutrina que trata de erradicar o poder establecido, non? Que o poder establecido é el, e eu non vou a responder a súa pregunta, o sinto, non é? Xa haberá ocasións para responder a súa pregunta, se cara... Tamén é un sinónimo, seguro que no debate que vai haber imos poder entrar en detalles específicos. Eu quero aproveitar este momento, fíxate que eu ia nomear a Marx, pero non busquei, non sabía que morrera hoxe. Eu só sei que, e aquí hai economistas eminentes nesta sala que eu coñezo, compañeros e compañeras meus da facultade e outros de outras disciplinas da Universidade de Vigo, e creo que desgraciadamente os nosos estudantes de economía ou de comercio ou de administración e dirección de empresas saen das facultades sen saber quen era Marx, sen saber quen era Polanyi, sen saber quen era, por suposto, Georgescu Roegen, e moito máis grave aínda, desde o meu punto de vista, sen saber quen era Ostrom. De acordo? Eu levo 30 anos de docencia na Universidade de Vigo, uns poucos máis de 30 anos, e esta semana preguntei aos meus alumnos, eu sempre lle dou aulas a uns rapaces que teñen 18 anos. Non sei que pasa, eu sempre teño un ano máis e eles sempre teñen 18. Este ano pregunteilles se sabían, con motivo do 8 de marzo, pregunteilles se sabían, dixenlles, a Universidade de Santiago ten 500 anos de existencia, a Universidade de Vigo ten 30. Cantas reitoras houbo na Universidade de Vigo? Non sabían. Dixenlle, 0. Cantas reitoras houbo na Universidade de Santiago de Compostela? Non sabían. En 500 anos, 0.
cantas mulleres foron Premio Nobel de Economía? Isto moito menos, non o sabía. Bueno, pois unha delas é Ostrom, unha delas non, a única, con un premio Nobel compartido ademais con un home, non vai a ser que se lo creyesen mucho, foi Ostrom, non? Entón, para responder ao objetivo deste debate tan interesante que planteades desde o Ateneo, sabedes, que creo que é tan necesario, tan imprescindible pensar colectivamente sobre estas cousas, pero tamén na universidade. E os nosos alumnos de economía, dunha ciencia social como a economía, da ciencia social que forma aos profesionais que van dirixir eses fondos que comentaba Rosa, que van dirixir as nosas organizacións, o noso Estado. Os meus alumnos son os futuros líderes das nosa sociedade. Estamos formando, eu digolle, todos vos ides ser graduados e graduadas, pero só algúns ides ser vos ou vos economistas, non? Como é posible que saian da universidade sen saber nada de Marx, absolutamente nada de Polanyi? De Marx non saben algo porque seguramente é un autor que estudaron no bacharelato en filosofía, pero Polanyi non existe. Por suposto que Jokiesco Roegen soalle a alguén que xoga baloncesto na NBA, e Ostrom, bueno, pois, quen sabe quen é Ostrom, non? Entón, eu creo que para podermos responder a túa pregunta, necesitamos, non aquí neste contexto, non? Que sería fácil de responder por vos e por nós, pero socialmente o que necesitamos é abrir a nosa mente e traer novas ideas, non? E eu non son marxista, pero temos que estudar a Marx para saber como funciona o sistema económico capitalista, porque até onde eu sei, polo menos, foi quen mellor estudou, e temos que estudar a Polanyi, e, por suposto, como vamos a ser capaces de responder a si hai ou non hai injustizas no ámbito da enerxía, ou no ámbito dos alimentos, ou no ámbito da comunicación, se non coñecemos os principais resultados das pesquisas dos Ostrom, de Elinor e máis do seu marido, e como vai ser posible que as ferramentas, como se di nos escritos dos colegas, dos moi bons colegas que ten Mario, que é unha sorte para a Universidade de Vigo, para os que practicamos economía ecolóxica, telo aquí, e para todos vos tamén, e ademais vai ficar aquí durante moito tempo, como é posible responder a esas preguntas sen esas ideas derivadas no me habla Martínez Xavier, pois claro que sí, non? A Martínez Xavier, porque en España, no Estado español, hai grandes economistas e grandes pensadores que están traballando para construir un mundo diferente, non? Un mundo máis alá en inglés dice o business as usual, non? E dice, vamos aos negocios como sempre, vamos a seguir facendo os negocios como sempre, ou necesitamos algo distinto, pois. Martínez Xavier, un coetáneo noso, ou Narelo, ou un filósofo como Richman, ou un economista como Óscar Carpintero, ou un enxeñero das telecomunicacións como Mario Pansera, pois coa mente aberta, é o que necesitamos para poder non só dar respostas, senón que antes de dar respostas temos que ser capaces de comprender perfectamente os problemas. E os economistas e as ciencias sociais en xeral, desde o meu modesto punto de vista, estamos incapacitados para comprender a verdadeira natureza dos problemas, porque seguimos pensando como pensaban os economistas do século de finais do XIX e de principios do XX. Seguimos creendo que cando tomamos decisións o que está en xogo é pouco, e ademais seguimos pensando que non existen incertezas, porque os economistas non somos capaces de movernos ben cando nos enfrontamos cas incertezas. E cando traballamos con problemas globais, como é a contaminación, como é o esgotamento, do que nos acaba de falar Rosa, como son as injustizas, aí as incertezas son múltiples, e, por tanto, é necesario conocer como funciona o capitalismo, é necesario coñecer as ferramentas que nos dá a economía neoclásica e a economía convencional, por suposto que é necesario,
pero son inválidas por sí mesmas para coñecer primeiro a natureza dos problemas e, por lo tanto, tamén inválidas para responder á necesidade de construir estrategias para enfrentarnos a esos problemas. E hoxe temos problemas graves, moi graves non, gravísimos, como comentou Rosa e como comentou Mario, non? Porque falamos de riqueza e de pobreza, e parece que cando falamos de riqueza e de pobreza estamos a falar do que ocorre lonxe de nós, non? Bueno, nós todos os que estamos aquí somos responsables, somos moito máis responsables, somos parte da somos a parte rica do planeta. Somos a parte rica do planeta, por lo tanto, os nosos negocios as usual, os nosos negocios como sempre, os nosos negocios como cando somos consumidores, cando somos parte do sistema alimentario, cando tomamos decisión sobre o noso transporte, sobre como nos vestimos, sobre como consumimos enerxía, estamos sendo parte do problema. E a solución ten que ser nosa tamén, non só dos demais, non? Esta natureza dos problemas, eu sempre conto esta anécdota e vou a contar. Aquí teño unha compañera do departamento que ademais é directora do departamento, Coral del Río, e un ex compañeiro do departamento que é Iago Santos, a quen saludo efusivamente aos dous, pero especialmente a Iago Santos porque está ben xubilado, vai ben. Sabedes, eu cando presentei a miña tese de doutoramento, eu traballei como traballei en Coral e moitos outros compañeros e compañeras que construímos a Universidade de Vigo desde cero, bueno, non desde cero, bueno, a Facultade de Economía desde cero, non? Pois traballábamos en precario. Eu quixen que Martínez Aguirre fose o meu director de tese, pero non puido ser, entón, pois tuve un honorable director de tese, pero eu descubrín esta economía por min mesmo, non polo Beiras, que non foi o meu profesor, pero descubrín esta economía con outro que para min é o economista galego vivo máis importante nestes momentos, que é López Suevos, que moitos de vos coñeceredes. Eu descubrín esta nova forma de enfocar a economía, esta nova forma de entender a economía distinta de López Suevos, pero sobre todo a través de Naredo e de un libro que escribiu un matemático e un filósofo que se chamaban Funtovich e Rabbets. Funtovich e Rabbets, escrito en español no ano 89, se non recordo mal, escribiu un libro que se titula Epistemología política ou Ciencia con la gente, escrito en español, Ciencia con la gente. E eu aí descubrín que a economía predominante é unha disciplina inválida para responder esas preguntas. A esas dúas preguntas que tú non formulaches, a que preguntaches a Rosa e que me preguntaches a mí. Necesitamos conocer como funciona esa economía, pero non podemos, porque se respondemos a esa resposta, a esa pregunta, se utilizamos desa resposta os mesmos lentes, os mesmos medios que xeraron o problema, como ela dixo, pois non nos movemos do sitio. Nese libro, que os recomendo, que moitos coñeceredes, Mario, por suposto, que coñece, pois o que dicía é que na actualidade enfrontámonos, na actualidade, e a enerxía é un destes problemas, enfrontámonos a problemas sociopolíticos e tamén tecnolóxicos que teñen dúas características. Unha é o que está en xogo é alto. Non se trata de beber agua da villa ou agua da fonte da Falperra. De acordo? Moito máis, o que está en xogo é importante, é altamente determinante en moitos dos problemas ao que nos enfrontamos. No ámbito enerxético, e no ámbito alimentario, e no ámbito da saúde, etc. O que está en xogo é importante. E o segundo elemento que caracteriza aos problemas aos que nos enfrontamos na actualidade é que existen múltiples incertezas. Non sabemos como vai evoluir a tecnoloxía, non sabemos como van a ser as decisións, non sabemos como vai evoluir o cambio climático, non nos sabemos con certeza, existen incertezas. E as incertezas, decían Funtovich e Rabbets, non as temos que ocultar, non as temos que negar, temos que ponerlas aquí enriba da mesa para enfrentar os problemas. E para responder a túa pregunta de se hai ou non hai injustizas, pois temos que discutir, temos que dialogar. E ese diálogo non se pode reducir nun contexto onde o que está en xogo é moito e as incertezas son altas. Ese diálogo e as respostas non poden proceder só da academia.
Non podemos ser só os científicos os que participemos nesa decisión. Esa decisión ten que haber o que eles denominaban unha comunidade ampliada de pares. É dicir, que todos e todas estamos legitimados para participar nese proceso de toma de decisións. Os científicos, por suposto que sí, pero tamén os activistas, tamén os xubilados, tamén as amas de casa, etc., os amos de casa, os pais, as nais, etc. Ese primeiro principio. E un segundo principio, e xa me vou a calar, é que a verdade non existe. A verdade non existe. E os economistas estamos moi afeitos a pretender ser posuidores da verdade. E incluso, na perspectiva da economía máis convencional, desde o que eu considero, o economista convencional viaxa alrededor do mundo cun maletín cheo de solucións buscando problemas. E onde chega, abre o seu maletín, detecta un problema e saca unha solución. Si todo estuviera dentro dun frasco e todo controlado, dentro dun tubo de ensayo, pois é posible. Pero no mundo real, no século XXI, coa dinámica do sistema económico ata onde chegou na actualidade, eso non é posible. A verdade non existe. E o noso objetivo, dicían Funtovich e Ravetz, e isto digo aquí que non é unha santa casa económica, pero hai poucos economistas, entón podo decirlo, é que o noso objetivo social é reducir o noso nivel de ignorancia e non chegar a unha certeza absoluta. Ese é o camiño que temos que recorrer. Ese é o camiño que temos que recorrer. Entón, pero claro, eu tamén creo que eu aos meus alumnos preguntolle quen é máis responsable do deterioro ambiental, os ricos ou os pobres, non? E non lles contesto eu, pídolles que o busquen, non? Que reflexionen, pídolles que pensen, porque creo que o que nos está pasando é que, e sobre todo na xente xoven, e eu teño fillos e sei o que é iso, pero non é necesario ter fillos para saber o que é iso, na xente xoven, desgraciadamente, que eu confío plenamente na xente xoven e creo que son unha xeración moito mellor formada e máis capacitada que a nós, pero existen uns riscos tremendos derivados das mensaxes xeradas explícita e directamente por ese capitalismo da vigilancia do que nos fala a Shoshana Zuboff, que está a prostituir a súa capacidade para pensar libremente. E temos que ser capaces de conseguir que pensen, de que entendan, de que actúen como seres libres para tratar de contribuir a ese coñecemento colectivo, sabendo que non imos chegar a verdades, non imos reducir o noso nivel de ignorancia. Bueno, wow, yo creo que tocaste un montón de temas, muchísimos temas. Voy a contradecirte en algo, puedo. Aquí, nesse edificio, eu con meu compañero Javier Lloveras falamos de Marx. Aquí neste edificio temos unhas poquinhas horas, temos 6 horas o ano no Máster de Comercio Internacional e falamos de injusticias globales, falamos de tratados internacionales, falamos de TTIP, de ALCA e falamos tamén de Marx. Sí, a ver, unha señalización que é falsa, non? Porque, a ver, non me interesa a dous compañeiros, falsa en términos absolutos. Tanto a compañera Coral del Río como o compañeiro Iago Santos son economistas cunha perspectiva heterodoxa. Tanto, a minha señalización non é... Se a xente está interesada, nos organizamos un encontro fai uns meses con o ministro do Consumo, Alberto Garzón, falando exactamente de iso. O problema que ten a Universidade Xeral en España, estamos na Universidade de Vigo, de pluralidade en temas económicos. A charla está en YouTube, que todo o mundo pode verla, tamén está en podcast, no noso podcast do grupo. A verdade é que Alberto Garzón explica de forma espectacular todo o tema de a hegemonía cultural que hai dentro das universidades españolas que impide o que Xavier, que digamos que sería como o primer paso. O primer paso de empezar a falar de justicia, de empezar a falar de política, para falar do cambio do mundo.
Eu añadiría, además, a lista de las persoas que mencionaches, xente como Herman Daly, ¿no? Que además é a economista neoclásica, ¿no? Puedo no concordar sobre el efecto que la economía neoclásica debería ser enseñada. Yo personalmente pienso que no debería ser enseñada, pero él era economista neoclásica y no se fala nada de él. Y Silvio Frutovich, además que amigo mío personal, somos muy amigos, seguramente espero que esté aquí en junio o año que viene, que vamos a organizar la conferencia sobre crecimiento económico aquí en Pontevedra. Entonces, aquí para seguir un poquillo adiante, como Xavier rompeu completamente o meu esquema, entonces a próxima pregunta tenía que ser cuáles son las alternativas o os eólicos actuales, como que alternativa puede ser Galicia para Galicia. Eu pensaba saltar directamente a exercicio, xogo, experimento que eu quería facer convosco hoxe. Entón, a idea é que, vamos a empezar con Rosa, que imaginade 20 anos, 30 anos, 40 anos, un futuro, que tipo de sociedade ti deseas? Te gustaría vivir? O que os teus netos ou fillos, fillas, digamos, cal sería o ideal? Que futuro imaginas e como sería o teu día a día? ¿Qué farías para mañana? ¿Cómo te duchas? ¿Cómo vas al trabajo? ¿Qué trabajo? Entonces, te pido hacer en 5 minutos ese ejercicio de imaginación a ti también. Tienes más tiempo para prepararte. Y luego voy a pedir a por lo menos 2 personas aquí en el grupo pensaron, o sea que voy a ser random, dos personas random, voy a elegir él, porque si no siempre sale a persona que tiene más extra, más ganas de hablar, no quiero eso, que todos y todas pueden hablar de forma random, decido yo. Claro, entonces con esta imagen que o futuro puede ser un futuro ideal, pero también un futuro distópico. Te puedes imaginar que mañana levantas y no puedes ducharte, porque no tienes agua caliente, o no tienes agua. O no puedes llevar a los hijos a la escuela, porque ya no hay escuela pública, por ejemplo. Entonces, empezamos. Vale, eu vou a parar 5 minutos, porque senón aquí, con a forza de imaginación que hai neste aula, que xa percibo a vibración, a pesar da idade, non? En un momento tamén dentro, xa va a desbordar. Entón, vou a controlar os tempos. É que iso ten trampa, porque vou de primeira, entonces... Bueno, podes sentar tamén cátedra de temas de tempo. Vale, venga, vamos. Estás lista? Lista. Sí? Sí. Bueno, a miña sociedade de futuro obviamente vai a depender, ou dependería, do que fixera a sociedade actual, porque nunha sociedade pode ou debe hipotecar o futuro, non de quenes están por vir. Eso para empezar. Eu pediría, antes de nada, unha sociedade máis formada, máis igualitaria, máis comprometida. Unha sociedade que represente realmente o que significa a palabra sociedade. Eso para mí é fundamental. Ok, pero que faz por la mañana? Claro, por la mañana. ¿Dónde vives? ¿Dónde traballas? ¿En qué traballas? Bueno, pues a mí gustaríame vivir donde estou vivindo, no rural. Vivo no rural, encantada da vida, cerca de Santiago, no concello de Teo. E gustaríame seguir aí. E gustaríame seguir, bueno, se a lei o permite, pois na miña universidade, na Universidade de Santiago de Compostela, porque para min é unha pasión, gustaríame seguir ali. Pero claro, gustaríame poder dispoñer pola mañán de auga para poder ducharme, pero a auga, a disponibilidade de auga, tanto para ducharme como para ducharnos como para beber, vai a liderar a gran pelexa polos recursos no futuro, que xa está liderando hoxe. Entonces, bueno, pois eu trataría de facer, que xo plantexei unha vez no meu concello, de establecer sistemas de depuración na miña casa das aguas residuais e poder aproveitar parte pois para regar na horta e dos pozos que de momento teño a sorte de ter ali, pois poder ter agua para as outras necesidades. Problema, terei a electricidade?
Bueno, pois, claro, poño a pensar con tanta imaginación e a mí gustaríame, teño placas fotovoltaicas na casa, pero viron aquel momento, se non teño recursos suficientes, pois as placas fotovoltaicas non se poden fabricar ou non funcionan desa maneira. Quero dicir, todo vai a depender, o meu futuro, en ese aspecto, vai a depender das decisións que se vayan tomando antes. Do nivel de consumo, do nivel de empatía que podamos ter cos demais e con quenes están por vir. Para min iso é fundamental. Entón, iso implica, Mario, cambiar moitos paradigmas agora. Non nos vou a poder cambiar todos xuntos, como decía antes, non que vou ter que poñer en marcha. Para ter futuro, teño que cambiar moitas cosas no presente e aprender das leccións do pasado. O pasado... Bueno, entiendo que ha sido difícil, empezar como primeira, é difícil, pero a veces cando imagino ese exercicio sempre penso en meu tutor, director de tesis, unha persoa fantástica, Richard Owen, un inglés, que fixo doctorado na Universidade de Exeter, en Reino Unido. Él sempre me dixo, Mario, cada un de nosotros y nosotros aquí estamos viviendo en un futuro que alguén no pasado imaginó. Entón pensa que foron as persoas que han imaginado o teu presente. Sempre hai alguén que no pasado imaginou que estamos falando aquí no micro, que hubiese pantalla, que hubiese alguén grabando. Esas son ideas de que alguén no pasado imaginou. Entón, se este alguén era un home blanco, racista, clasista, entón os valores logo entran no diseño non só na tecnoloxía, que sabemos, a xente como eu tamén de estudio de socioloxía da tecnoloxía sabe moi ben que todos os que temos alrededor non é neutral, que a tecnoloxía leva valores, cosas que, por exemplo, os economistas, para voltar ao discurso de Xavier, ignoran completamente que a tecnoloxía leva valores dentro, non? Os coches sin conductor de Google nos primeiros experimentos eran capaces de distinguir entre persoas negras e árboles ou animais, por exemplo, porque os programadores eran blancos e non entrenaron os algoritmos con imágenes e fotografías de personas que non son perfectamente blancos ou rositas. Entón, a tecnoloxía non é neutral, é política. Entón, tamén a xente que imagina un futuro, a imagina con valores, visión do mundo, ideoloxías, non? E ti, que tal? Vamos a poder comer pulpo o lampreas no mundo ideal? Como te vas a duchar? Porque Xavier é unha persoa super sostible. Xavier fai viño ecolóxico, ten paneles solares, ten coche híbrido, sabe? É unha persoa coherente. Non sei. A ver, eu penso, permíteme dicir simplemente que nací no ano 64, teño 58 anos, e creo que son da xeración final do baby boom. Somos do baby boom en España, son da parte do final, e contra o final estou convencido absolutamente, non convencido por os feitos, que somos unha xeración, a miña xeración, e aquí hai algúns que vivimos mellor con os nosos pais e posiblemente vamos a vivir mellor con os nosos fillos. Esa é a miña percepción. Entón, ainda así, isto é algo obxectivo, creo que é obxectivo, pero tento todos os días de loitar contra esa obxectividade. Eu aspiro a que os nosos fillos, que os meus fillos, os meus netos, as xeracións futuras poden vivir mellor que a nós. O cual teño dúbidas. Digo teño dúbidas porque o Acordo de París, o último Acordo de París, foi un fracaso e o incremento das temperaturas é absolutamente bestial, e isto non pode máis que ir cara a unha situación peor que a que temos, non? Pero ainda así o activismo e o compromiso debe nos levar a todos a tratar de cambiar iso. Non é fácil, porque e isto é como imagino o futuro, non? A mí me gustaría imaginar o futuro con unhas compañías multinacionais que fosen algo do pasado,
que as compañías multinacionais fosen algo do pasado, que as compañías multinacionais non tivesen máis poder do que teñen os estados democráticos, como ocorre en moitos sitios. Imagino un futuro, e traballamos por un futuro no que as sociedades sexan máis libres e os estados teñan unha maior intervención, que non sexan os mercados os que decidan quen ten acceso aos alimentos ou quen ten acceso á sanidade ou quen ten acceso á seguridade, senón que sexan os estados, e que os estados sexan o resultado da vontade democrática dos cidadáns, non mediatizado a través das novas tecnoloxías, do sector industrial e dos sector servizos que nos están sobrevixiando e están sobredeterminando incluso as decisións políticas. Eu imagino un futuro no que os povos viven libremente e en paz a través dos recursos que teñen localmente, dos recursos alimentarios, dos recursos enerxéticos que teñen localmente, e intercambian os seus excedentes, non cerrados, non fronteiras, non aillados, pero vivindo a partir do que temos en cada localidade, con uns óptimos que serán diferenciais. O noso óptimo na miña aldea será distinto ao óptimo na aldea de Rosa e distinto ao óptimo na aldea italiana de Mario. Ese é o futuro que eu imagino, un futuro onde, por suposto, recuperemos, senón ese futuro, senón é un futuro totalitario, que recuperemos a posición dos seres humanos neste planeta, que non pensemos que nós somos capaces, que os seres humanos, a través da nosa tecnoloxía, vamos a ser capaces de dominar a natureza e de por toda a biodiversidade e todos os ecosistemas ao noso servizo. Recuperar esa idea tan presente que eu aprendín coa miña avoa, cos meus avós, pero que están nos libros de Martín Xavier, de que os campesiños e as sociedades tradicionais eran parte da natureza e non trataban de dominala. Temos que erradicar, temos que traballar para erradicar do dominio do noso sistema ese pecado original das culturas xudeocristianas, onde Deus creou o home e a muller. Cando acabou de crear o home e a muller, díxolle, bueno, agora aí tedes o mundo, creou o mundo, aí tedes o mundo, crecede, dominade o mundo e crecede e multiplicadevos. Ese pecado original, eu imagino un mundo onde ese pecado original, onde nós non tratamos de dominar o mundo, senón que somos parte dese mundo. E iso é unha lección básica da economía ecolóxica, onde os sistemas socioeconómicos son un subsistema dun sistema maior que o sistema ambiental e a natureza. Ese é o mundo que eu imagino, pero teño dúbidas, porque obxectivamente creo, levame a pensar que a miña xeración, como a de moitos de vós, viviu mellor, eu viví mellor que os meus pais, moito mellor que os meus pais, e vou vivir, desgraciadamente, creo, mellor que os meus fillos. Pero non me resigno a tentar transformarlo.